Son as 12 da mañá e 15 minutos. Temos a Tito Vilanova, que é integrante da Comisión de Festas da Corbeira, que esta fin de semana van a tirar a casa pola ventana para que os veciños e veciñas e non só os da Corbeira o podan pasar ben. Que tal, Tito? Moi bo día. Hola, buenos días, Fran. Que tal, todo preparado? Sí. Bueno, dubidache un pouquiño, eh? No, faltan unos pequeños matices, pero bueno, sí, está todo organizado y todo ya. Eu vi a Tito e aos compañeros, a Rubén, todos estes días de aquí para lá, de arriba para baixo, de dentro a fora da parroquia. Cantos kilómetros fixestes estes días? Muchos kilómetros, andando muchos kilómetros. Canto tempo vos leva a preparar unhas festas como estas? Pois vamos de en ano xa facéndolas, preparando todo o ano e logo ao último mes xa matizando todo. Pero, por exemplo, orquestas o mellor é que facelo, reservalas con certo tempo, non? Sí, as orquestas se reservamos dun ano para outro, e bueno, estamos aí no tirón. Digamos que hai un momento en que chegades a non dormir, e non me refiro aos días de festa que o mellor pois vos deitades máis tarde, pero por preocupacións. Sí, exactamente, por preocupacións tal, e é moi rompedor de cabeza, e hablar con fulanito, hablar con outro, con mucha gente hai que hablar para poder hacer estas fiestas que nos engrandecen. E por que as facedes? Por que estades nas comisións? Porque algo hai, esa vocación de servicio aos veciños, non o sei. Sí, porque non nos tira bastante la fiesta e claro, y somos yo y Rubén, como tú has dicho, y bueno, y lo llevamos bastante bien. Sodes dous na comisión? Sí. E non tendes máis axuda que vos mesmos? Non. Pues somos dous e os dous que estamos, nos estamos movendo por todos os lados, el fai unha parte, fai outra, así. Tito, contame, que tal o apoio dos veciños? Os veciños imagino que quen máis e quen menos axudará, haberá xente que menos, a xente que máis. Como está o tema veciñal? A ver. Bueno, os veciños, bueno, se involucraron un pouco máis, gracias aos hosteleiros da zona que se involucran bastante ben tamén, pero por outra parte tamén os veciños tamén necesitan máis, como digamos, avivar un pouco máis as festas, o sea que se queren aportar, que aporten un pouco máis para facer unhas grandes festas como temos pensado facelas. Bueno, en todo caso aínda poden facelo, non? Estes días. Estamos a mércores, as festas empezan o venres. O viernes. Se pode axudar aínda? Sí, aínda se pode colar moito máis. E como podemos axudar, Tito? Pues, si te digo a verdad, es que ir por allí, dar donaciones, o sea, donaciones no, perdona, que se involucren un pouco máis a la hora de llamar a las puertas y tal, e todo eso. Porque vos tocastes moitas portas estes días, non? moitas portas. Si pasamos de 2000 portas, xa é moito máis. Tantos veciños hai na zona? Cantidad deles hai. E Tito, que ides facer este ano? Que destacarías? Porque tedes 3 días. Sí. Caramba, 3 días na Corbeira. Son 3 días, bueno, que hai que encher, non? Sí, en realidad son 2 días e medio. Empeza o viernes, sábado e o viernes, digamos que é a tarde e noite, non? Sí. E o domingo, xa, a partir das 3, a partir das 5 da tarde tal, xa máis ou menos se termina. Aunque queda xente no buchinche e tal, pero nós rematamos a faena. O que son os actos organizados, sí, se rematarían. Se rematarían. Bueno, pois contanos un poquinho o que ti destacarías, o que a ti te gustaría contar un pouco, que a xente non se perda destas festas da Corbeira 2025. Por onde empezamos? Por o venres? Por o venres, mismamente, xa. O viernes, pois mira, o viernes, o día 30 de maio, pois temos a partir das 8 da noite, temos unha gran churrascada, e despois está animada por un DJ tamén que contratamos, DJ Zazar. Espero que salga todo ben. Bueno, ti aí de DJs controlas, DJ sí. Tito Destroyer. Sí. Bueno, imagino que o DJ pasaría polo filtro de Tito, non? Sí, pasaría, sí, pasou. Pasa o filtro de calidade, sí. Non? Bueno. Depois temos a partir das 11 da noite, pois temos unha verbena, eso sí, con unha gran orquesta, para min gustame moito, a orquesta gran Acordes, e no descanso da festa, pois tamén está o DJ Zazar, que está amenizada tamén por el, no descanso. Vale. Eso sería para empezar. Eso sería para empezar o viernes. Bueno, o sea que empezamos fortes, non? Sí, xa empezamos un poquinho fortes. Sí. E o día grande é o sábado ou non? Sí, o día grande é o sábado. E que temos o sábado? Pois mira, o sábado 31 de maio, pois temos as dúas, temos ese vermú a cargo da Gran Orquesta Fuego,
E ás 7:30 temos a exhibición de crossbody, e aparte temos tamén ás 6 da tarde unha gran festa da espuma amenizada a cargo do Mundo Ocio. É importante porque isto non estaba no cartel primeiro que tiña eu. Non estaba. Eso pensámoslo despois e tal, e fixemos outro cartel aparte. É dicir que haberá unha apartado tamén para os máis cativos. Que tamén... Sí, para que los pasen bien e tanto, bueno, los cativos como los mayores tamén. Bueno, pero a festa das espumas maiores vai ser máis difícil, non? Sí. Bueno, pois a partir das 7:30 pois temos a exhibición da Escuela Crossbody, de Escuela Danza 1, que está sempre todos os anos con nós, que desde aquí un chapó para eles, un aplauso que o fa moi ben. E pois ás 8 da noite pois temos unha gran pancetada e unha gran filloas. E aparte tamén quero recalcar aí unha cousiña, as filloas se poden se poden coller aí ou tamén levar para a casa. Así que se poden levar perfectamente, non? Non hai problema. O de a panceta de filloa parece unha boa combinación, Claro, sí, a pancetada, por exemplo, pois o ben pódese comer ali en bocadillo ou que queira, ou senón dase un plato e no plato mismo tamén. Bueno, o da panceta que como sona como moi apetitoso, non? Sí, eu provei en varios sitios e vamos, a mí gústame. Además nos contabades que elexistes quen vai a preparar as cousas ten boa man, non? Sí, en este caso a da filloa é unha señora aí de Almeras que a fai moi ben e moi ricas. E recomendo a toda a xente que veña á festa, que as prove, van quedar encantados. É dicir, que toda a festa ten que ter música, pero ten que ter tamén boa comida, non? Sí, exactamente, sí. Esa parte hai que cuidala moito. Moitísimo. Bueno, e na parte da música ese sábado, despois de comer as filloas e a panceta, que facemos? Pois temos amenizada tamén por o DJ Zazar, que tamén é un gran DJ tamén, a ver que tal sale. Penso que sale moi ben, porque é moi bon chaval. É moi ben DJ. Bueno, é bo DJ. Sí. E xa remataríamos o sábado con eso? Sí, non. A partir das 11 temos unha gran verbena a cargo da Orquesta Fuego. Tamén é moi bo grupo, moi boa orquesta, tamén gustan bastante, por iso escollemos este ano tamén a Orquesta Fuego. E aí sí que remataríamos con as actividades do sábado, non? Sí, pois aparte, perdona que te interrumpa, Fran, temos, cando vai no descanso da Orquesta Fuego, pois temos tamén no descanso co DJ Zazar. E aí xa terminaría el de actuación. Si, o DJ César levará 2 días aí intenso. Sí, ¿no? intenso, sí. Bueno, vai quedar cansado, vai quedarlle un pouco de descanso. Sí, un pouco de respiro. E nos queda o domingo. Sí, o domingo tamén é moi bo por o programa que temos. Un domingo no que, como decía antes Tito, vai ser un día no que hai a mediodía, despois á tarde xa rematarán as actividades propiamente ditas, pero que serán actividades tamén un poquinho de gastronomía e sobre todo música, e eso que rematades o que son os actos propiamente ditos, que non quere decir que a xente non se quede, pero os actos rematan a media tarde, máis a media tarde, máis ou menos a partir das 5 da tarde xa rematan. E cando comezades? Pois mira, comenzamos o domingo xa ás 9:30 con dianas e alboradas, e ás 12 temos unha gran pulpada, e pois a 1:30 pois a misa solene na procesión na Capela da Corbeira, como todos os anos. Que é unha tradición tamén. É unha tradición que non se pode perder. Entonces, pois estamos aí dalle que chipego. E pois a 2:30 xa por último, xa ás 2:30 da tarde, sesión vermú e fin de festa a cargo de Edu Divicio. Vamos, boa comida, boa música e boa festa. E boa festa, non se pode perder. Que mensaxe lle mandamos a xente? Como convencemos a xente que o mellor nunca foi ás festas da Corbeira, que me estrana, pero por se acaso que lles diría pois un integrante da comisión? Pois que se animen, que van a pasar moi ben, aparte estes días que da festa pois veñen bastante soleado e que aproveiten porque é mellor que veñan. É mellor que veñan para así poden pasalo ben en familia, entre amigos, tomar unhas copas e pasalo ben e comer. É o que se trata, que pasalo ben en general. E sobre todo o que queira que poda axudar. Decimos antes que axuda nas festas. Moitos veciños dicen que estas festas non vos critican, moitas veces a comisión de festas, oye, que podía distraer tal orquesta, tal, pero despois ninguén axuda, non? Exactamente, eso é un tema tamén, porque claro,
Si dicen os veciños de traer boas orquestas, claro, as orquestas hai que pagalas, e cada ano sube un poquinho máis, entón hai que aportar máis diñeiro. Non se pode facer non se pode traer unha orquesta de 7.000 euros, por exemplo, e o ano que ven traer a mesma orquesta que che vale 10.000, por exemplo. Entón, se queren esa orquesta, tamén teñen que pagar os veciños, entre todos, é así. Entón, pues, nosotros nos adaptamos a lo que tenemos, a lo que hai. Bueno, e custa moito, e o que tenes nos dan unhas festas moi dignas, Sí, a verdade é que sí, a mí gustame moito participar nas festas da Corbeira, que é da miña parroquia, e xa chico, somos dous, eu máis Rubén, meu compañeiro, e xa chico, el leva unha parte, el leva outra, porque se leva toda unha parte el, pois entonces acaba loco da cabeza. Entón, por eso el leva unha parte e eu leva outra. É así, e nos dividimos. E digo, unha vez rematan as festas, canto tempo queredes estar sin festas, sin saber de nada, Tito? Un ano inteiro. un ano inteiro. Porque ya te digo, cada año pues nos intentamos superarnos pouco a pouco, coger cosas nuevas para no traer sempre las mismas y que la gente, claro, disfrute y todo. Y yo pienso que hemos acertado con el tema de la fiesta de la espuma. Ya la trajimos hace 1 año o 2 años, me creo recordar, y la gente quedó encantada y nos volvieron a preguntar si volvíamos a traerla, y en principio decíamos que no, pero después al final la metimos, porque claro, é moita xente que quere para os rapaces e para os máis pequeños da casa. É así. E tenéis algún tipo de atracción, algunha, como se chamaba antes cando eran rapazas barracas, non? Sí, este ano tamén temos unhas 3 ou 4, creo que veñen novas tamén. Estamos de salir por Irmán Suárez Ferrín, non? Sí, máis por este ano tamén temos o Saltamontes. Ajá. Temos os Saltamontes, que tamén é moi divertido, e a xente tamén pedía. Bueno, e vos ademais contades con que en esa plaza onde José Prieto, onde facedes esas cousas, non? En plena Corbeira, e digamos o punto de inflexión, se vai cortar o tráfico, entendo, nas rúas Irmán Suárez Ferrín, e aí dester a festa estes días, non? Sí, é correcto, Fran. Se vai cortar, espero que a xente pase o ben, e que non haiga liortas ni nada. Bueno, non tendes historial de ningún problema en todos estes anos que levades facendo. Que non hai nada deso, e quero agradecer ao Ayuntamiento de Culleredo, máis a Policía Local, máis a Protección Civil que nos apoia, están ali tamén con nós, e todo, un forte aplauso para eles, e chapó. Pois Tito, moita sorte, porque isto tamén require que a xente ides ter bo tempo, pero require que a xente vaya, con bo tempo van a ir, sí. A oferta de comida e de música é boa, e de diversión, sí. Ese bo historial que ten desde unhas festas tranquilas, divertidas, nas que non pasa nada malo, no. E todo o mundo pasa ben, que menos, é dicir, hai que ir, Hombre, yo, por supuesto, yo tengo que ir. Bueno, ti tes que ir. Ti tes que ir a narices, Sí. Si me lo permites, estás invitado tú y Óscar a ir a las fiestas. Agradezco. Ali se che digo, podes comer churrasco, podes bailar. Non que engorda, non que engorda. Pulpo. Terei que bailar moito despois se me poño a comer. E as filloas saben moi ben, porque provinas saben moi ben as filloas que fai esta señora de Almeiras, e a pancetada va a ser un gran éxito, supoño. Estamos seguros de que sí. Tito, moitísimas gracias e moita sorte. Gracias, Fran, buenos días. E nos continuamos aquí en esta terraza